Pois teñen unha pinta estupenda e despois desta boa sobremesa, que tal iría unha boa queimada? Imos ir ata a Argentina, en Buenos Aires estáse poñendo moi de moda tomar a queimada. Imolo ver. A 10.000 kilómetros de Galicia, no corazón de Buenos Aires, algo tan común para nós como é a queimada experta gran curiosidade entre os arxentinos, que non dubidan en purificarse con esta bebida tan ligada á tradición galaica cada vez que teñen ocasión. O Muxo é un dos grandes mestres da queimada en Buenos Aires e cada vez que recito conxuros suma novos adeptos a unha das nosas bebidas máis típicas. Cando nós tiñamos unha data, un cumpleanos, unha despedida para unha viaxe, facíamos a queimada para nós, pero a xente do pub e o público tamén lle gustou isto, empezou a ser un éxito que de ser algo esporádico pasou a convertirse nunha tradición tamén semanal. Este aguardenteiro dalle un toque especial á súa queimada para adaptalo ao doce paladar dos arxentinos. Doulle un punto de queimala que xa queda bastante suave, é dicir, queda con pouco alcohol e moito azucre. Un éxito que nestes máis de 20 anos de queimada galega en Buenos Aires, o Muxo presentou ante máis de 50.000 persoas. Moi divertido porque non sabía lo de esta tradición que hacían y tomar esa bebida, no había experimentado nada así. Es fuertecito, sí, no estoy tan acostumbrado a la grapa y la verdad que es muy rica igual. Un día de casualidad vinimos y había queimada. Lo vimos a Ramón y nos quedamos, vinimos todos los jueves. O público vive con curiosidade este rito e para o mestre de cerimonias é un xeito de exhibir a cultura e as tradicións galegas ante os arxentinos.